son Luís Vázquez, preséntome como candidato polo PSDG-PSOE á alcaldía de Oleiros. Gracias á financiación ao 100% que o Goberno de España fixo das infraestructuras máis importantes que se construíron en Oleiros durante os últimos 4 anos, Oleiros conta con novos servizos públicos de alta calidad. Estamos aquí diante da piscina climatizada de Dorneda, pero poderíamos citar outras infraestructuras como a Escola de Danza de Perillo, como a Praza da Canteira en Perillo mismo, ou o aparcamento da piscina municipal tamén de Perillo, a pista de skate que se fixo para os xóvenes en Bastiagueiro, e asimismo arregláronse, modernizáronse dotando de seguridade e de comodidade todos os parques infantís do municipio. A inversión máis grande da historia do municipio de Oleiros é a que estamos vendo ao fondo agora mesmo, a Vía Ártabra. Na Vía Ártabra o goberno socialista da Xunta invertiu máis de 80 millóns de euros e así comunicou, entrará en funcionamento en breve, desde Lorbé hasta Dorneda, onde nos encontramos agora mesmo, pasando por Oleiros e por Iñás. Lamentablemente, ao chegar a Iñás, a nova Xunta de Núñez Feijóo paralizou a Vía Ártabra, está pendiente de poder conectala á autopista do Atlántico e á autovía A6. Tamén foi ese mesmo goberno socialista quen suprimiu a peaxe da Barcala, de tal maneira que agora o tránsito entre a parroquia de Nós, entre o Temple e a Coruña, é gratuito. E asimismo, si esta vía nos leva desde Lorbé hasta Oleiros, recordar que o Centro de Saúde de Oleiros foi unha obra tamén levada nos pasados 4 anos polos socialistas. No porto de Lorbé, un porto de importancia para o municipio de Oleiros pola actividade extractiva e acuícola e tamén pola actividade pesqueira, e quero decir con satisfacción que o traballo dos socialistas nos últimos anos meteu o norte do municipio no mapa de Galicia. Dentro de poucos anos veremos na autopista do Atlántico e na autovía un cartel que pon a Lorbé pola Vía Ártabra. O norte do municipio necesita a construción dese porto deportivo que tanto demandan os oleirenses. Oleiros ten unha costa extraordinariamente rica e hai que poñela en valor. Hai que poñer en valor tamén o monumento natural da costa de Serantes d'Exo. Non vale só protexer, hai que apostar por o desenvolvemento sostible e, polo tanto, hai que apostar polo norte do municipio. Os socialistas imos apostar por o desenvolvemento do municipio de Oleiros. O desenvolvemento económico de Oleiros pasa por crear solo industrial no entorno da N6, no entorno de Iñás, pero pasa fundamentalmente por potenciar o comercio local e por fomentar o turismo de alta calidad. O verdadeiro obxectivo do noso goberno municipal ten que ser necesariamente as políticas sociais, as políticas das persoas. Queremos, durante os próximos anos, gobernar Oleiros desde o diálogo, escoitando as persoas, as súas ideas, as súas reclamacións e as súas propostas. Os socialistas queremos mellorar a calidade de vida de todos os oleirenses, pero fundamentalmente estar ao lado de aqueles que máis os necesitan cada día.